encantado. Este grupo de alumnos del Colegio Cardenal Cisneros participa en uno de los proyectos que lleva a cabo la Asociación APES, en este caso de prevención del vandalismo. Han decidido implicarse y pasar a la acción y por eso acuden al Concello para buscar datos y respuestas. Eh, ¿Por que estamos aquí? Pues porque o vandalismo es un, pro un, problema que afecta non solo non só o que a, a, a rúas da, da cidade, senón que nos afecta a todos os ciudadanos, afecta o Concello, porque, bueno, ten que facer un desembolso económico que, agora a continuación, coñeceremos. Afecta, pois, se si, si ven xente de fora e ve pintadas, ve bancos rotos, pois, o, o, o turista, pois, a imaxen que se leva de, de Orense, pois, non é boa. Eh, eu penso que entre todos, o xe pois, pode salir unha, unha colaboración interesante, porque hai un, un pequeno problema de vandalismo, pero tamén temos Unos rapaces, como sois vos, pues súper implicados, con ideas, con motivación, eh, dispuestos a, a hacer algo de, de voluntariado. ¿no? Y aunque sí son conscientes de lo que es un acto vandálico, lo cierto es que hoy el propio alcalde les traducía a cifras las consecuencias del vandalismo en la ciudad. Y es que al concello le cuesta todos los años una media de 150.000 euros reparar los daños provocados por unos pocos. porque se si hai que dedicar 150.000 euros, 200.000 euros, a repoñer bancos, a limpiar fachadas, están, ou a repoñer árbores que se rompen, o que estamos se privando de poñer novos árbores ou de poñer novos eh, elementos de mobiliario, por tanto, estamos tamén restrincindo o que podría ser unha mellora dos servicios que hai.